Visitamos a Asociación Virxe da O, unha entidade que traballa con persoas con discapacidade intelectual e que este ano 2026 elaborou as pezas dos premios sociais da provincia para esta gala. A súa creación realizouse de maneira conxunta entre as persoas do Centro Méndez Núñez e do Centro Especial de Emprego MN. O proceso comezou co deseño da peza. Pensáronse as medidas, buscáronse os materiais e probáronse diferentes pinturas e cores. Unha vez escollido o deseño definitivo, as persoas da asociación puxéronse mans á obra. Primeiro seleccionaron a madeira e elaboraron un patrón para poder cortar a peza, coa súa fermosa forma de mans formando un corazón. Despois, cada peza foi lixada a man con moito mimo, esmero e coidado. Cando xa estaban preparadas, plasmouse o debuxo que podedes ver sobre a madeira. A continuación, as artistas déronlle cor cos pincéis, sombrearon, definiron os detalles e aplicaron o verniz final para ter a peza completa e lista para a súa entrega. En cada peza atoparedes todo o noso agarimo e esmero para crear algo único.